Para a próxima, en verano ou primavera, A leña que Trouxaches algunha leña ti de Santiago? Ninguna. Pero trouxen estas cocinas. Seleccionamos banda porque isto estaba desfeito hai ano e medio, estaba desfeito. Cando Sí, eu entrei en outubro no ano pasado. Claro. Eu en Xa un ano e 2 meses. xaneiro de 2014. Entonces fíxose como fíxose o grupo Sí, e fixamos os temas. e fixanos os temas novos. De todos os sitios que buscábamos, este era o máis axeitado. Tiramos 3 sitios aquí en Curtis, polas condicións físicas, aí José dixo que este era o mellor. Aparte, un dos máis baratos. Non, máis barato non, pero casi. Bueno, barato podía ser máis. Un litoxo. Había os mellores, pero máis baratos non. As experiencias previas que tivemos nós grabando, que non foron moitas, pero foron algunhas, resultounos así todo bastante apurado, bastante incómodo. Estudábanos bastante comodidade, creo que o estamos facendo con moita comodidade, sin apuros, sin ter que estar mirando aí o reloj continuamente. E creo que eso despois ao final, creo que se vai notar na Só poder vir os días que nós queiramos, xa é moi. É a hora que nos queiramos, Pero con se hoxe esta non, boa predisposición, se hoxe non tes un bo día, pois... claro, se hoxe non sai, pois sai mañá, ou pasado, e se hoxe non se grava, pois non pasou nada. Pero bueno, son puntos de tocar xuntos, dalle esa vida que non ten cando tocamos separados. Esa vida é importante. Claro, Sí, sí que despois é. lle fagas o verdade, se non metas cousas Sí, e non tal. se grave ou tal, por lo menos a base e En un estudio, tes o tempo que tes para gravar, e así que se acaba, pois non hai máis. O que quedou, quedou. E non. En cada un tamén. Sí, Se non. quixera empezar unha volta, pero... Pan! 2, 3, pan! Claro, como fixemos ahora. E mantés aí algo de ruido, facer de ruido e listo. En plan, como se fora directo. E non. Non é folk, non é thrash metal, tal. Pero claro, despois dentro do rock é tan grande todo que Sí. É difícil poñerlle unha etiqueta que sea esa soa. hai cachos máis pop, hai cachos máis... Por aí está, o clásico. A maneira de cantar de Lucía tamén nos fixo un pouco máis rockeros que últimamente, non vos parece? Un pouco máis... Non me dá esa impresión. Sí que vexo que sí, que é un pouco así con un pouco máis de xenio. Eu visualizo un novo porvir e penso, non penso no que poderei vivir. E soño ou non é un soño, é a riqueza do meu existir, que xa ninguén vai desistir, que xa ninguén vai desistir. Fixemos das tres formas. Chegar Moitas veces escribes as ideas ali mentras estamos, Sí. vendo por onde vamos, non? Por exemplo, a veces chega alguén ao ensayo e digo, pues teño este riff, ou teño esta idea, toca e en función un pouco do que me pode inspirar, se é que vou escribir eu, pois vou adiante, non? O primeiro que me pode sair, pero motivado por ese riff, ou esa melodía, ou esa estrofa, ou o que sexa, non? E outras veces, pois teño levado eu letras que tiña pola casa de un ano atrás, ou unha semana atrás, ou... E bueno, e chegar ali e decir, bueno, pues teño isto e vamos a facer algo. Falan todos, casi todos, de paxaros voando marcha atrás. Un detalle que pasou, que sí que me chamou moita atención, eu tiña unha letra feita, unha melodía xa pensada. E Miguel dixo, pues eu teño un riff aquí pensado. E non sei se foi unha telepatía ou algo, o riff que el tiña, pero coincidía tal cual con a melodía que eu tiña pensado, o cual foi facilísimo, porque foi como, vale, o que eu tiña pensado vai con que tes ti e así En que tema pasou eso? En Recordos que hai na man. Pode ser que non chegue, pode ser que te pegue, pode ser o que esperes de Respecto do material, temos a sorte de que Miguel ten a súa empresa de son, hai un montón de equipos seu, temos a sorte de que Toxo, o Luthier,
en canto a reparacións de instrumentos, de conseguir uns instrumentos adecuados para o son que buscamos, pois iso é ideal. Vouche contar unha cousa. Fixen este mástil sin alma para probar a ver como funciona, para isto de gravar. Igual que facían as Fender as primeiras, para probar. Así gana moito, ves? Así é mi hueca. Nunca fixemos un tema acústico. É certo, ese tema naceu aquí, dicendo, aquí nesta casa. Fixemos o tema aquí. Acabouse o tema aquí. Acabouse o tema aquí, efectivamente. Apenas- Acabouse o tema aquí. Cando se empezaron a traer as cousas, apenas había unha secuencia de 3 acordes e pouco máis. Polo menos a miña parte. Que nin se tocaran nunca en acústico, que simplemente eran 3 acordes que se tocaran un día con a guitarra eléctrica. E eso nunca fixemos. E nada máis. Ninguna outra grabación, ni nada. Que certo cheiro a guerra faite estremecer. Se tentaches por a paz, outros entenderon o teu obrar dende un diferente ollar. Tampouco fixemos moitísimas tomas de cada tema. Algún que se puido atravesar, pero normalmente eran 3, 4 tomas. Xa non hai tampouco o tema aquí que estamos facendo ben. Vamos a escoitar, con esa calma. Claro. Vamos volver a tocar, vamos volver a escoitar. Mais a parte máis complicada, tomar a decisión de cal é que vale. Eu penso que a masterización debe ser algo bastante ascético co tema que saquemos das mesturas, levantalo un pouquiño, pero non aplastalo, que o tema siga tendo dinámica, que para iso está a rosca do volume cando escoitas o tema. Se queres máis volumen, dalle ti máis volumen, non fai falta que che veña con máis volumen. Eu teño ganas de, a ver cando está, para escoitalo e ver a que zona. Porque todo o que gravamos, queres que nunca foi tan traballado con estes medios. Sempre foi algo máis rápido. E desta vez miramos moitas cousas. En teoría, bueno, vai ser algo que sone diferente a iso, moito mellor en calidad. Entón teño moitas ganas de saber como queda, que sonido dá, para ver que sensación dá.